Boa tarde. Dende o estudio de Roxín Roxal temos aquí hoxe a Fernando Bandín, que é o presidente da Fundación Fragas do Mandeo, que nos vai falar desta fundación. Ben, esta fundación está declarada de interese para a conservación do medio natural de Galiza pola Xunta de Galicia. Intentan facer isto a través da custodia do territorio. Ben, vamos falar con Fernando. Benvido, Fernando. Ben, en primeiro lugar, por que naceu esta iniciativa? Porque a Rede Natura da Xunta, na que incluso a zona de Betanzos Mandeo está declarada como zona especial de conservación, non naceu con esta finalidade, con esta fin? Bueno, unha cousa son os espazos naturais protegidos declarados pola Xunta, en este caso concreto a CEC Betanzos Mandeo forma parte da Rede Natura, que é unha rede que crea a Unión Europea, e outra cousa é o estado de conservación destes espazos naturais protegidos. Fragas do Mandeo nace porque hai 13 anos ou así empezamos a traballar conxuntamente tres entidades preocupadas polo estado de conservación destes espazos protegidos, que era a Sociedade Galega de Historia Natural, o Grupo Naturalista Hábitat e a Asociación Cultural O Rabo do Galo, a que pertencía eu e levaba a sección de Medio Ambiente. Estuvemos traballando conxuntamente varios anos e no ano 2010, despois de decatarnos que todo ese esforzo de presentar denuncias, de presentar estudos, propostas, non chegaba a ningún sitio, decidimos que había que crear un instrumento para traballar conxuntamente directamente no territorio. O problema que temos é que se queremos traballar no territorio, o primeiro obstáculo que temos é que todo o territorio, prácticamente todo o territorio, é privado, salvo as zonas de dominio público marítimo terrestre, non? Entonces, se queríamos actuar en zonas de alto valor ambiental que tiñan un propietario, pois a única maneira era adquirindo dereitos que nos permitían actuar nese territorio. Entonces atopamos que a custodia do territorio era un instrumento que se viña utilizando eficazmente nos Estados Unidos e no Reino Unido dende hai máis de un século, tamén noutros países como Holanda, Francia, Alemanha, etc. E decidimos investigar o que era a custodia do territorio e creamos unha entidade dedicada exclusivamente a conservar a natureza a través da custodia do territorio, que é a Fundación Fragas do Mandeo. Moi ben. Mira unha cousa, por que esta zona, por que Fragas do Mandeo? Por que é unha zona de especial interés desde o punto de vista natural que ofrece esta zona? Bueno, a comarca das Mariñas non é das mellores en Galicia en canto a valores naturais, pero iso non quere dicir que non debamos conservar os valores naturais que temos algúns salientables. Lembremos que o Mandeo chegou a ser o último río da provincia da Coruña con presencia de salmón. Según un investigador, Bauer, un dos mellores ríos para o mexillón de río, a margaritífera. Tamén está na zona de potencial expansión da escribenta das canaveiras, un paxariño que está a piques de extinguirse en todo o planeta. Se calcula que desaparecerá no ano 2023. Podemos seguir así con 50 especies ameazadas distintas que están presentes na nosa comarca. Entonces, bueno, nós, entre que vivíamos aquí, eses espazos naturais protegidos necesitaban dunha actuación decidida, pois estas tres entidades que estábamos colaborando nesta bisbarra, pois dicimos, bueno, pois vamos a lanzarnos a traballar eficazmente na conservación dos hábitats destas especies. Moi ben. E a ver, concretando, que é o que facedes exactamente? Explícanos o que é a custodia de territorio ou que outras liñas de actuación tedes? Bueno, a custodia do territorio é un termo que, desgraciadamente, cada vez ten un sentido con un significado menos concreto, porque cada un utiliza como lle parece. Nós utilizamos o significado que lle dá no estranxeiro, nos países anglosaxóns, nos Estados Unidos os Land Trusts, no Reino Unido os Wildlife Trusts, que basicamente é adquirir dereitos sobre o territorio para poder conservar a natureza, para poder xestionar o territorio en favor da biodiversidade. Eso significa que nós, na actualidade, por exemplo,
estamos custodiando exactamente 268.340 metros cuadrados de monte. Boa parte, case a metade, foi porque compramos esas parcelas de monte. Tamén temos algunha arrendada, neste caso o Bantegal, e despois temos outras que están conveniadas cun concello e algunhas poucas con acordos con veciños. Entón, isto nos permite xestionar esas parcelas da maneira en que nós entendemos que beneficia máis a biodiversidade. Para que a xente entenda o que facemos claramente, dicir, o primeiro que facemos cando chegamos a unha zona pois é retirar todo o lixo, retirar as invasoras e, sobre todo, eliminar os eucaliptos. Isto en parcelas nas que temos dereito de actuación directamente, como son estas. Pero tamén actuamos no dominio público marítimo terrestre, é dicir, no litoral, e no dominio hidráulico, que son os ríos. É dicir, aquí, obviamente, son territorio onde o titular é o Estado. Intentamos chegar a un acordo de custodia do territorio coa demarcación de costas, pero resultou que, aínda que a Lei de Patrimonio Natural e da Biodiversidade do ano 2007 facultaba para este tipo de convenios coa administración, resulta que en todo o Estado aínda hoxe non existe ningún convenio deste tipo asinado. E a nosa foi a primeira proposta formal con un borrador de convenio incluso que foi valorado polos abogados do Estado e valorado positivamente, pero despois quedou aí aparcado en Madrid. Entonces, en estas zonas de dominio público temos que pedir autorizacións anuais, entonces non podemos falar estrictamente de custodia do territorio, e do que falamos é de apadriñamento destas zonas. E aí, fundamentalmente, o que estamos facendo é retirando lixo e eliminando especies exóticas invasoras. Volvendo ao que decías de que o terreo, claro, que están en manos de particulares, vos dirixides vos entón aos propietarios para decir se lles comprades os terreos? Exactamente, é dicir, cando localizamos unha parcela que nos interesa e conseguimos saber quen é o titular, porque ese é un problema, porque os datos do catastro están protegidos pola LOPD, que nós entendemos que é unha extralimitación, unha interpretación excesiva da Lei Orgánica de Protección de Datos de carácter persoal. Pois, cando conseguimos localizar a ese titular, pois lle facemos unha oferta económica e normalmente temos unha resposta normalmente de un de cada 3 propietarios nos está vendendo. Porque nós o que mercamos son montes que non teñen valor forestal. É dicir, estamos falando de montes con unha elevada pendente, moitas veces incluso do 70%, montes que teñen bastante pedregosidade, moita rocha, é dicir, que son dificilmente explotables. Igual eran explotables hai 50 ou 60 anos, cando a xente eran prácticamente esclavos e traballaban moi duramente, pero hoxe en día non son rendibles en absoluto. Entonces, eses montes que non teñen unha vocación para a productividade agrícola, gandeira ou forestal, teñen unha vocación decidida cara a conservar hábitats e a biodiversidade que albergan eses hábitats. Entonces é un pouco a liña de traballo que levamos. Obviamente, todas estas compras son voluntarias, se o propietario quere vender, vende, se non lle parece, non quere vender por calquera motivo ou non quere vender porque lle parece que podíamos pagar máis, pois obviamente, se non chegamos a acordo, pois non chegamos a acordo, tan amigos, non? Eso está claro. Xa. E se eu vou poñer por caso, eu teño un terreo e, bueno, pareceme interesante o de que non teña exóticas e que este para a conservación da natureza e tal, pero non quero vendelo, porque, bueno, son propietaria da miña familia desde hai moitos séculos e nunca sei para o que vai facer falta. Hai algunha forma pola que poda colaborar ou... Bueno, nós o que podemos facer sempre é recomendar como se pode xestionar esa parcela. O que a nós realmente non nos interesa é facer acordos efímeros con propietarios, porque lembremos que a grande parte dos propietarios de montes teñen unha edad moi elevada. Estamos falando de persoas de en torno a 70 anos. A esperanza de vida hoxe en día son 84 anos, hai que ser realista, aquí en Galicia. Un pouco máis alta para as mulleres que para os homes, pero facer acordos cunha persoa que non vinculan a parcela a longo prazo, a nós non nos interesa moito. Lembremos que nós, cando plantamos un carballo, queremos que dure 100 anos como mínimo.
Entonces queremos unhas garantías legais para que ese esforzo en conservación, todos esos traballos, perduren no tempo. Por iso, unha das solucións máis efectivas é a compravenda de parcelas. Pero, obviamente, hai casos en que non pode ser. De feito, en dúas ocasións chegamos a un acordo co propietario mediante acordos a longo prazo. Estamos falando sempre de acordos superiores a 20 anos. Ben. De que medios dispoñedes para o que facedes? Falo de medios económicos e de medios humanos. É unha pregunta moi interesante. Como dixo un autor, no que agora non me lembro do seu nome, dixo que a conservación sen financiamento é mera conversación. Hai que meditar isto. Porque a xente pensa que as entidades conservacionistas vivimos de subvencións. Eso é falso. En concreto, en Fragas do Mandeo, nestes 10 anos, estamos a piques, faltan 5 meses para cumplir o noso 10º aniversario. Boa. Gracias. E as subvencións públicas non chegan ao 25% de todo o investimento que temos realizado, de todos os ingresos que obtivemos neste tempo. A meirande parte dos ingresos os temos de particulares que fan doazós que as poden facer cando queiran, polo importe que queiran, e o número de veces que queiran ao ano, ou unha vez na vida. Iso é totalmente libre. Normalmente son doadores persoas modestas, asalariadas, e cada un pon según as súas capacidades económicas o seu interese. Despois temos asociacións colaboradoras, entre as que obrigadamente hoxe teño que citar a Roxín Roxal, que fan unha achega anual para apoiar o noso traballo. Despois, ocasionalmente, tamén hai pequenos negocios, como restaurantes, pequenas empresas que fan modestas achegas tamén. Solamente extraordinariamente algunha empresa de maior tamaño fixo algunha aportación. Entonces, temos que dicir que máis do 75% son aportacións privadas. Menos do 25% achegas públicas. Por tanto, non vivimos das subvencións, somos xente que poñemos os nosos cartos e tamén o noso esforzo, porque hai que valorar tamén o traballo dos voluntarios que destinan moitas horas de traballo ao longo do ano a retirar ese lixo, a retirar esas invasoras, traballos que obviamente non nos fixeran estas persoas de balde, pois habería que pagalos. Entonces destinamos prácticamente a totalidade dos cartos a comprar parcelas e de feito temos un gasto corrente do 6,6%, que é unha cifra moi baixa. De feito din que calquera ONG que destine menos do 20% dos seus ingresos a gasto corrente é unha entidade ben xestionada. O sea que a maioría do traballo, como ben dís, é voluntariado de medios humanos, quero dicir. Sí, solamente se contrataron en 2 ocasións traballos por profesionais, pero eran traballos como moi específicos ou que requerían determinada maquinaria que obviamente nin teñen nin poden utilizar os voluntarios. Por poñer un exemplo, na reserva que creamos no 14, pois que é unha canteira abandonada, que actualmente transformamos nunha reserva de anfibios, con 11 especies de anfibios, das 14 que existen en Galicia, ali crían 11 especies, pois medraban eucaliptos na parede da canteira. Obviamente, descolgarse cunha corda un voluntario cargando cunha motoserra encendida, pois non parece moi apropiado. Entonces tivemos que contratar a un profesional especializado neste tipo de traballos que obviamente fixo o traballo estupendamente. Para a eliminación dos rebrotes, sí, que se descolgou un voluntario que ten experiencia en escalada e o que utiliza é un machado pequeno que obviamente xa non é tan perigoso. Ese voluntariado é xente nova, de moitas edades, repite, aumenta ao longo dos anos? Bueno, vai aumentando pouco a pouco ao longo dos anos, non? Pero tamén depende moito o balance anual de persoas distintas que participan, depende moito do número de xornadas de voluntariado que fagamos no ano e do tipo de xornadas. Pero, bueno, se queredes cifras concretas, podo decir que o ano pasado colaboraron connosco
114 persoas distintas, que obviamente moitas delas repiten, a media é de entre 2 e 3 xornadas por persoa que repiten. Temos aí un núcleo de persoas que repiten moitas, o sea, que é moi fiel, que repite moitas veces. E tamén, aparte destas 114 persoas, tamén colaboraron 51 persoas máis que son persoas voluntarias que nos envía a Xunta de Galicia, a Dirección Xeral de Xuventude e Voluntariado, a través do campo de traballo, que xa levamos 4 edicións, e a través de outra cosa que chaman voluntariado ambiental, que son fines de semana, o sea, traballan 2 días, nada máis. Son, poderíamos falar de 114 máis 51 persoas distintas o ano pasado. Me preguntabas a media de idade. O promedio é de 42 anos, pero se nos centramos no grupo, no núcleo de persoas que viñeron máis de 2 xornadas, entonces xa sube a media a 54 anos. Ben, e seguindo con isto da financiación dos medios, decías que só o 25% era de subvencións. É moi problemático, ou cales son os principales problemas, se ves algúns, para conseguir estas axudas da administración ou implicación das administracións? Pensas que se implican o suficiente, ou que poñen que é mellorable o sistema de como dan as axudas ou como se podía mellorar? Eu creo que pode mellorar moitísimo, porque o feito de que unha entidade como a nosa, con volumes tan elevados de actividade, estamos orientados a obxectivos, creo que non digo o dato, pero no ano 2019 retiramos 8,4 toneladas de lixo. Toneladas de lixo. Sí, 4,7 toneladas de biomasa, aparte da de eucalipto, que xa obviamente non a pesamos, de 21 especies exóticas distintas. E simplemente en coche percorremos 4.676 kilómetros. Xa non digamos o que percorremos a pé. Obviamente todo isto precisaría de un apoio máis decidido pola administración, por todas as administracións, a administración local, organizacións comarcais, provinciais, autonómicas e incluso diríamos estatais. O deseño das axudas para a conservación da natureza podemos dicir que é pésimo, claramente. A entidade que máis nos está axudando e de maneira máis constante, máis previsible, é a Deputación da Coruña. Temos que dicir que, bueno, hubo algún ano en que tuvemos certas disensións da maneira en que concedían as subvencións, pero melloraron moitísimo o ano pasado, e creo que actualmente as entidades conservacionistas da provincia da Coruña poden estar contentas porque teñen un soporte da Deputación que non teñen outras provincias. Pero de todas maneiras hai certos aspectos que dificultan moito o traballo cando estamos falando de conservación da natureza, porque en conservación da natureza non é como noutras actividades. Por exemplo, en actividades culturales unha persoa pode programar, unha entidade pode programar unha actividade con moita anticipación. Con 6 meses de anticipación pode programar un concerto, unha obra de teatro, porque se fan nun local pechado. Cando estamos falando de conservación da natureza, estamos traballando, obviamente, no campo, estamos sempre con imprevistos meteorolóxicos, con imprevistos ambientais, que te pode vir un verano moi con moita choiva, ou pode vir moi seco, que te pode condicionar moito as actuacións. Nós, de feito, o ano pasado perdimos a subvención da Deputación por culpa de un compromiso roto por parte dunha administración que fixo que a solicitude de subvención para o conxunto de actividades
se perdese, porque boa parte, máis da metade, era para ese compromiso con esa administración, e xa que logo, como non chegamos ao 50% de execución do que presentamos, pois perdemos os cartos do resto das actividades que realizamos e que estaba previsto que subvencionara a Deputación. No tocante a Xunta xa a cousa é moito máis complexa, porque non escoitan en absoluto as entidades que van a executar esas axudas que programan, e as programan totalmente alleos ás circunstancias. Por poñer un exemplo, nunha ocasión que recibimos unha subvención da Agader, tuvemos que plantar carballos en pleno agosto con temperaturas superiores aos 30 grados, porque expiraba o prazo a finais do verán. E sobreviviron? Sí, algún sobreviviu porque tuvemos que levarlles moita auga. Porque non é o normal. Pero non era normal, e además tuvemos que comprar a planta peor, porque xa nesa época do ano pois, a planta que queda pois, é a máis mala, non? Estragar tempo, traballo. Entón, decir, non entenden que a natureza non segue os procesos administrativos. Segue o seu propio curso, entón hai que atender todas as necesidades, ter previstas todos os condicionamentos e ter unha flexibilidade maior que en outros ámbitos. Eu penso que iso non o están facendo. E por outra banda, tamén habría que dicir que moitas axudas parece que están teóricamente destinadas á conservación da natureza, pero parece que non están pensando nas entidades de conservación da natureza. Por poñer un exemplo, unhas axudas que da Xunta destinadas á conservación decían que subvencionaban o 100%. Pero a letra pequena dicía que non subvencionaban o IBE. E dixe, non, mire, pero entonces ustedes non subvencionan o 100%, ustedes subvencionan o 79%, porque nós temos que pagar o IBE, é dicir, non o deducimos. Ustedes non están pensando en entidades como a nosa cando pensaron en isto, están pensando en empresas, en entidades que declaran o IBE. Entón, son cousas que é sorprendente, porque además a propia Xunta, por exemplo, no Agader, sí que admite que cando non faz a declaración de IBE, é dicir, cando tens que pagar o IBE, pois a subvención se aplica sobre o importe das facturas, incluído o IBE. Entón, eso sí xa estaba previsto en outras axudas da Xunta. Bueno, son detalles técnicos que demostra que non se pararon a falar coas entidades que teóricamente deberían ser as destinatarias destes fondos. E, de feito, a realidade é que cando un consulta as distintas entidades conservacionistas de Galicia raramente acceden a este tipo de axudas. E a nivel europeo, porque penso que hai un proxecto no que participa a Xunta para eliminar a cortadeira invasiva esta. Sí, estás falando dos proxectos LIFE. Os proxectos LIFE, teóricamente, calquera organización como a nosa podería acceder, pero na práctica non é así, porque unha das cousas que te exixen é experiencia en xestión de cifras moi elevadas. Estamos falando de cifras de $500,000 ou máis. Obviamente, nós non temos experiencia e van a rexeitarnos calquera solicitude precisamente por eso, por moito que o proxecto sexa interesante, non? O que poderíamos participar é como socios de algún LIFE que se aprobe, que lle aproben a outra entidade. No caso concreto do LIFE Stop Cortaderia é un LIFE que a Unión Europea lle concedeu a unha entidade de Cantabria dedicada ao apoio a persoas de discapacidades, que cubre territorialmente dende as dúas rexións do sur de Francia, as dúas rexións atlánticas do sur de Francia, toda a cornixa cantábrica, incluindo Galicia, e as dúas rexións do norte do Portugal que tamén lindan co Atlántico, non? En este proxecto, según os organizadores, a Xunta puxo o 5%, que se fixen ben as contas, veñen sendo 180.000 euros. Desa cifra non se vai destinar ningún carto que eu saiba a apoiar as entidades que estamos traballando activamente no territorio, algunhas delas como a nosa, eliminando a cortadeira selloana, popularmente coñecida como plumachos. Todos esos cartos se van a destinar a cousas de tipo máis burocrática, máis de papeleo, como poden ser a elaboración dunha estrategia, a elaboración dunha cartografía, a elaboración dun
dun decreto lei, en fin, distintas cousas, pero que non teñen unha traducción directa no medio natural como é o traballo que estamos facendo nós. De eliminar plumachos, nada. No, eso, o que me dixeron houve unhas xornadas hai aproximadamente un mes aquí en Santa Cruz na que fixen esa pregunta e me dixeron que non se iba a eliminar nese proxecto LIFE, somente se iban a eliminar plumachos en Cantabria. Ben, esperemos que cas leis se desaparezan soas. Sí, é unha cousa curiosa que parece que existe aquí en Galicia é pretender que simplemente con promulgar leixes as cousas van funcionar. Eso non é así, é dicir, ten que haber unha traducción desas leixes a uns presupostos, e esos presupostos teñen que traducirse nunhas contratacións, nuns traballos, nun apoio a entidades que están actuando no territorio. Os plumachos hai que arrincalos, como hai que arrincar moitas outras especies invasoras. Se queremos eliminar eucaliptos de zonas de alto valor ambiental, hai que comprarlle a parcela a ese propietario ou compensalo de alguna maneira, porque senón van a seguir aí. Aí teño que dicir, por exemplo, un exemplo clarísimo do que me estás comentando. Acaba de aprobarse, creo que hai 15 días foi, o decreto sobre masas de frondosas consolidadas. Este decreto o que fai é regular un capítulo que aparecía na Lei de Montes de Galicia, que se non me equivoco é do ano 2012, na que se definen esas masas de frondosas consolidadas como superficies en coto redondo de como mínimo 15 hectáreas, que poden chegar a ter o 25% de eucaliptos. Bueno, pois este decreto non contempla ningunha medida para que eses eucaliptos que están presentes dentro desa masa, dentro desas carballeiras de até 15 hectáreas, de máis de 15 hectáreas, o decreto non contempla nada para que desaparezan e se transformen, que se recupere o bosque autóctono. É dicir, nin hai compensación para o propietario, nin hai obriga para o propietario de quitar os eucaliptos. Os propietarios poderán seguir cultivando os eucaliptos nese 25% da masa frondosa consolidada. Isto é que parece que non hai vontade. Bueno, eso xa é unha cosa que ten que valorar cada un, hasta que punto hai vontade ou non hai vontade, pero o certo, exista ou non exista vontade, a eficacia se pode decir que é moi baixa, ou nula incluso. Ben, Fernando, dinos así resumidamente o acadado nestes 10 anos. Bueno, xa adiantei antes esas cifras de 8,4 toneladas de lixo. Bueno, no ano 2019, 4,7 toneladas de biomasa. O ano pasado levamos estrictamente o peso o balance de todo o que facíamos, porque víamos que se nos trataba con certo desdén en algúns ámbitos. E claro, non hai nada mellor que dar cifras concretas para decir, bueno, quen hai que este facendo máis. Obviamente non estamos a competir con ninguén, pero sí que podemos decir que estamos entre as 5 entidades máis activas en Galicia no que respecta a recuperación de espazos naturais e de hábitats. Nestes 10 anos temos eliminado máis de 31 especies exóticas distintas. O noso ámbito de traballo son 43 km de ribeira dos ríos Mandeo, Mendo, Lambre e Rego das Bouzas. Simplemente para percorrer eses 43 km recollendo lixo se necesitan varias xornadas. Son moitos kilómetros e encima cargados co lixo e por carreiros, pues, son sendeiros de pescadores, etc., que non é cando atopas unha roda tes que cargar con ela ao lombo hasta chegar a unha pista ou a unha ponte onde poidas chegar co coche e recollela. O sea, un traballo tremendo. No litoral traballamos na marisma de Betanzos, coas ecorregatas, que xa levamos, non me lembro mal, 6 edicións. E tamén na desembocadura do Lambre, na marisma e nas praias da Alameda e da Veleira, na praia grande da Mariña, na praia grande de Miño, incluindo a zona norte da súa marisma, onde precisamente este domingo estuvemos arrincando todos os plumachos, para o que houbo que levar corda e arnés, porque algúns estaban nos noiros e, bueno, podía un cara abaixo, foi necesario atarse e arrincalos á man, porque ali non utilizamos produtos químicos, non utilizamos herbicidas, e houbo que arrincalos de raíz.
Tamén traballamos na Lagoa de Sobrado, ali conservamos o observatorio. O ano pasado repuxemos a coberta do observatorio, que era de cobre, e desapareceron varias pranchas, non sabemos se foi o vento ou se roubaron. Limpamos ese tramo de Camiño de Xacobeo, limpamos toda a contorna da lagoa. E, bueno, sobre todo tamén o traballo de custodia en eses 268.340 metros cuadrados de monte que hai que revisar todos os anos, hai que eliminar os rebrotes de eucalipto, os eucaliptos que aparecen de semente, coidar as árbores que temos plantando, favorecer a presenza de 22 especies de árbores distintas que hai na nosa comarca, que son autóctonas. Hai moita xente que somente pensa no carballo ou no castiñeiro, pero nós tamén pensamos no abruñeiro, no sanguiño, no espiño branco. Cantas especies dixeches? 22 especies nos dixeron os botánicos da Universidade de Santiago que son propias da nosa comarca. Bon, pois as cifras están claras. Desde logo, vos demostrades que sodes unha fundación moi activa, que facedes cousas. Sí, isto non para. Por dar datos deste mesmo mes, son 1,2 toneladas de lixo, 242 kilogramos de biomasa de 7 especies exóticas, aparte dos eucaliptos arrancados, e 218 horas de voluntariado, que serían equivalentes a 27 xornadas de 8 horas, o que significaría unha persoa contratada a tempo completo e aínda así teria que facer horas extras. Sí. Eu penso que a mellor maneira de explicar o que facemos. Se queres, podemos ver algunhas fotos e explicalas un pouquiño, non? É dicir, bueno, aí esa fotografía é unha xornada na que estuvemos eliminando Tradescantia fluminense, que é unha especie rastrera procedente do Brasil, é moi difícil de erradicar. Aí vemos unha imaxe que é da Ecorregata. Esa outra imaxe non me lembro, a verdade. Si, debo de ser unha xornada de eliminación de Tradescantia no ollo da roda. Esta é unha roda atopada na marisma. Aí vemos tamén voluntarios. Estes son voluntarios que proceden de Bergondo, do Club de Remo Olímpico, na ecorregata. Aí vemos subindo rodas. Eso foi en Mariñán, tamén nunha ecorregata. Ao lado do Pazo Mariñán había un vertido de un ano sacamos 84 rodas de camión e aínda así nos quedaron porque xa se facía de noite, e o ano seguinte retiramos outras 24 rodas de camión, aparte de rodas de coche. Seguimos vendo imaxes da corregata aí embarcando os rapaces de Bergondo, do Clube de Remo. Aí están esperando a subir as sacas co lixo no entorno de Mariñán, subilas para o camión. Aí vemos un camión con sacas de lixo. Máis voluntarios transportando o lixo que teñan recollido. Sistema na Ecorregata, na Ría de Betanzos. Isto é para Grande de Miño, onde podemos ver os voluntarios que van a recoller lixo e eliminar especies exóticas invasoras. Esa é unha nasa cargada na carretilla. Non nos deixan utilizar vehículos, obviamente, nas dunas, temos que utilizar unha carretilla. Aí este rapaz chamantón está arrincando unha yuca gloriosa que nacía nas dunas, que ten unhas raíces moi profundas, aí percorrendo as dunas buscando invasoras de lixo. Aí cargando lixo ao lado da ponte na desembocadura do río Bañobre, tamén na Praia Grande de Miño. Aí ao final dunha das xornadas de voluntariado, tamén nesa praia. E, bueno, poderían poñerse moitas fotos, porque en 10 anos a xente, bueno, pues, fixeron moitas xornadas de voluntariado, a xente fai moitas fotos, especialmente agora cos móviles, e, bueno, un pouco explican todo o que estamos facendo, non? Bon, noraboa por esta iniciativa, porque ademais creo que as cousas que implican ao traballo dos demais, de moitas persoas, pois facer algo en común entre todos, pois son especialmente valiosas. E despois tamén queríache decir pois como podemos saber das vosas actividades, dos vosos chamamentos, cando necesitades voluntariado, cando facedes unhas destas actividades, se eu non sei a donde vou, como me entero, se eu quero participar. Con respecto ao primeiro comentario, quería dicir que un dos aspectos máis importantes da custodia do territorio
é intentar vincular a cidadanía cos espazos naturais próximos a onde viven. É dicir, que non nos considere como uns espazos que ten que xestionar pois a Xunta ou calquer outro organismo, senón que se vinculen directamente e os consideren como propios, e que con ese traballo de limpeza, de eliminación de invasoras, de preocuparse por eles, pois se crea un vínculo emocional que faga que se reforce a protección deses espazos, ese avance, porque é imprescindible se queremos conservar o noso patrimonio natural. Por iso animamos a todo o mundo a que aproveiten esta oportunidade que dá Fragas do Mandeo de traballar directamente no medio natural en actividades organizadas e eficaces, pero tamén invitamos a que o fagan participando nas jornadas de voluntariado de outras organizacións que traballan en outras comarcas, que tamén fan un traballo estupendo. E no noso caso, se queren colaborar connosco, participar nas nosas jornadas, o máis práctico é, primeiro, que consulten a nosa página web, pero, sobre todo, se queren estar informados das datas de cando se programan as jornadas de voluntariado, o mellor é que nos escriban ao noso correo, que é unha dirección fácil de lembrar, correo@fragasdomandeo.org, e nos digan que queren que os apuntemos na lista de voluntariado. Entonces, cando convocamos unha xornada de voluntariado, pois mandamos un correo electrónico informando de onde se vai a facer, a data, horario e o tipo de traballo que se vai a facer, porque dependendo do traballo, pois hai traballos nos que poden acudir cativos ou persoas pois xa de idade avanzada, e outros que son traballos máis duros, e pois hai xente pois que prefire non participar nesas actividades. É dicir, o propio voluntario decide pois é unha actividade axeitada ás súas condicións físicas, se a data é axeitada, etcétera, etcétera, non? E bueno, pois outro aspecto que teño que comentar é que ás veces a xente non comprende que moitas veces organizamos as xornadas de voluntariado con pouca antelación. Igual, por exemplo, anunciamos a xornada de voluntariado os xoves cando se vai facer o domingo. Por que? Porque temos que lembrar que sempre estamos condicionados polo tempo meteorolóxico. Entón, moitas veces non sabes se o próximo domingo vai chover ou non, está o tempo inestable, estás esperando hasta eses 4 días de antelación que cando xa saben con bastante certeza que tempo vai facer para convocar a xornada, porque o que non queremos é que os voluntarios vayan a traballar ao monte, agarren unha molladura e decidan non volver na vida a unha xornada de voluntariado con Fragas do Mandeo, non? Claro. Bon, non sei se algunha da xente que temos aquí quere facer algunha pregunta, algunha intervención ou algo, que sempre supoño que Fernando será encantado de contestar. Hola, eu estou totalmente de acordo cando falas de que a xente se ten que vincular Aí, comezo de novo. Estou totalmente de acordo cando falas de que a xente se ten que vincular á súa contorna, e que é algo moi importante de que a poboación teña ese vínculo directo con este tipo de iniciativas. Por iso interesaríame coñecer de primeira man se é doado vincular actividades como poden ser deportivas como a escalada, ou ti falaxe ahora mesmo de actividades como as regatas, nas que se pode vincular este labor de conservación con actividades deportivas, actividades como a fotografía de naturaleza, a micoloxía, e como se leva a cabo isto desas institucións, porque semella que en Galiza, cando un se acerca ao entorno natural, a única actividade que se apoia é a caza. Un cando vai aos montes parece que os únicos elementos humanos que aparecen por ali, a parte dos conservacionistas, son os cazadores. Un momentiño, antes que nada, moitas grazas, pero como te chamas? Bueno, Daniel Seixo. Daniel Seixo, benvido. Bueno, tocaches, Daniel, varios temas que precisarían bastante tempo. Primeiro, hai un problema grave hoxe en día na conservación da natureza respecto dos deportes. Hai que recoñecer que a meirande parte dos deportistas son absolutamente insensibles cos problemas de medio ambiente. Citaches, xa non falemos da caza e a pesca que citaches. Te podo dicir que eu retiro cantidad de produtos de residuos que deixan os pescadores no río. Sedelas, carretes, caixas de rapala e de outros produtos de pesca,
incluso pois, nos propios puntos de pesca onde se sitúan os pescadores, pois, aparecen a típica lata de refresco ou envase de bocadillo e tal, en sitios que obviamente non acceden persoas que simplemente van a visitar o espazo natural. Se precisaría unha implicación maior por parte dos pescadores, ou polo menos de algúns pescadores. Hai outros que sí que están obviamente concienciados. Tamén atopamos produtos deportivos, por exemplo, envases de produtos enerxéticos, de xente pois, que fai trail, bici de montaña ou cosas deste tipo, que é incomprensible que estén tirando estos envases por rutas que, por outra banda, o lóxico é que sexan de senderismo e non para vehículos, non? O máis grave xa son a organización de carreiras ou campeonatos de caza e de pesca, as carreiras masivas de trail, e xa non digamos de vehículos a motor por espazos naturais protegidos, pois teñen un gran impacto. Pero o que sí é certo é que boa parte de como a administración concibe os espazos naturais protegidos, e isto comparten tamén cos deportistas, os conciben como meros parques temáticos, como escenarios onde desenvolver unha actividade. De feito, é unha cousa curiosa que é para meditar por que dos investimentos en turismo non se destina ningún peso a limpar os espazos naturais protegidos. A vida conta que son os turistas os que enchen de lixo espazos naturais protegidos como a CEP Betanzos Mandeo. Basta que un vaya no verano a Chelo, faga o percorrido entre Chelo e Ponte de Xeiro para tomar cantidad de lixo que deixaron os visitantes. No inverno, pois non se dá esa circunstancia, por exemplo. O mismo pasa con respecto ás infraestructuras. Se realizan infraestructuras para os turistas, como cartelería, sinalización, etc., pero non se destina ningún solo peso á conservación da natureza. É dicir, temos aí unha galiña dos ovos de ouro que todo o mundo se dedica a collerlle os ovos, pero parece que non hai ninguén preocupado por darlle de comer a galiña. Eso é unha cousa curiosa. Por outra banda, antes critiquei a atitude de certos colectivos ou de certos deportistas, pero tamén teño que dicir que hai outros deportistas que sí que están concienciados. Antes víamos imaxes do Club de Remo Olímpico Río Mandeo de Bergondo, pois que están participando nas ecorregatas que organizamos, unha tropa de rapaces que además o pasan ben. Na última corregata que estuve traballando ao lado deles, pois estaban constantemente rindo e conversando, pero a vez recollendo moito lixo. Entonces eso é moi ilusionante, pero nos gustaría ver unha participación máis activa por parte dos distintos deportistas. Outra cousa é actividades que fan a título particular, como este voluntario que fai escalada, e aproveitando as súas capacidades como escalador, pois nos botou unha man nestes temas nos que se precisaba esa habilidade, non? Pero son cousas absolutamente puntuais. Así que a miña mensaxe sería que os deportistas deberían de estar máis concienciados con a conservación da natureza, dialogar máis coas entidades conservacionistas no tocante á organización de eventos e, sobre todo, implicarse directamente, xa que están utilizando eses espazos naturais, están disfrutando deles, polo menos dedicar un día ao ano á súa conservación. Concordo totalmente. Outra pregunta, outra intervención. E ti, Fernando, queres decir algo máis? Algunha cousa? Bueno, falei tanto que... Animarnos a todos a participar. Sí, obviamente. Decir, falei tanto que non se me ocorre ahora exactamente outras cosas que poderíamos tocar. Pero, obviamente, eu sempre penso como amante da natureza. Eu empecé porque facía unha ruta, habitualmente, por unha zona do Mandeo, e un día me cabrei moito porque apareceu moitísimo lixo. De uns obreiros que fixeron ali unha serie de cousas e tal, e apareceu moito espuma de poliuretano ciscada por ali, e me cabrei moito. E entonces a volta, como atopei tamén entre o lixo que había por ali, atopei unha bolsa, e dicen, bueno, pues colla a bolsa e vou recollendo todo isto no camiño de volta. Cheguei moi tarde a comer, cheguei ás 4 da tarde a casa, me botaron a bronca e tal, pero bueno, quedei contento porque recollín aquilo, dicir, bueno, se utilizo esta ruta e quero disfrutar dela, e non me gusta ver lixo, pois terei que quitalo eu porque aquí ninguén se encarga desto.
Cando estaba falando antes dos problemas do lixo, do impacto dos visitantes, pois esa situación curiosa, é dicir, se te preguntas quen é o responsable de retirar o lixo nas rutas do río Mandeo, os concellos, a Reserva de Biosfera, a Diputación, a Xunta, Aguas de Galicia, quen? E ao final, cando eu fago a pregunta quen é o responsable de recoller o lixo nas zonas de dominio público hidráulico, na costa, nunca atopas exactamente cal é o organismo responsable. Pero ainda que atoparas o organismo responsable, como todos sabemos, hai cousas nas que a administración é responsable e outra cousa é que as faga. A Constitución di que todos temos dereito a unha vivenda ou cousas dese tipo, pero eso non quere dicir que todo o mundo teña vivenda, por poñer un exemplo obvio, non? Entón, é dicir, a implicación directa, emocional, cos espazos, pois te leva moitas veces a dicir a pasar a acción. Eu penso que todos debemos de asumir que non podemos pasar pola vida como meros espectadores. Temos que ser tamén actores en todos os ámbitos, tamén incluída a conservación da natureza. Temos aquí outra intervención. Nada, eu... Preséntate primeiro. Bueno, son Antón. Pouquiño, o sea, todo o que dixo Fernando, pois está máis que... Non, máis de ben. E quería apuntar un pouco, non, sobre o tocante ás achegas económicas, non? O sea, bueno, xo sabe Fernando que lo di. A ver... As achegas económicas. Sí, as achegas económicas, pois, o desgravan, non? O sea... Bueno, tocaches un tema moi importante que me esquecín comentar anteriormente. Fragos do Mandeo é unha fundación de interese galego, dende a súa Constitución. De feito, cando expliquei que esas tres entidades decidiran traballar conxuntamente, nese momento pensamos, que facemos? Unha nova asociación? Ou que facemos? Entón, non parecía lóxico que tres asociacións crearan outra asociación. E tampouco tiña ninguna ventaxa eso. E atopamos a figura de fundación. A figura de fundación é a figura un pouco denostada ou con un perfil así non moi agradable, porque asociamos a idea a certos escándalos que aconteceron, que saíron nas noticias, pero é certo que a fundación é unha estrutura tan eficaz ou incluso máis que a das asociacións para determinadas cousas. E para o caso de custodia do territorio, como vemos en outros casos ao longo do territorio español, pois é unha figura moi eficaz. No caso de Galicia hai unha lei de fundacións que obviamente estamos suxeitos a ela. Entón, cando se crea a Fundación Fragos do Mandeo, como calquera outra fundación de interese galego, inmediatamente estás acollido aos incentivos ao mecenado. Estes incentivos ao mecenado están regulados por unha lei estatal e actualmente din que se faz unha doazón a unha entidade como Fragos do Mandeo de até 150 euros, vas a ter unha deducción na declaración da renda do 75%. É dicir, que se unha persoa o ano pasado nos dou 100 euros, cando faga a declaración do IRPF vai a recuperar 75 euros. Noutras palabras, vai palmar simplemente 25 euros. É dicir, lle forza, poñendo 25 euros, forza a axencia tributaria a darnos 75 euros. Pois iso é moi interesante. Cando a cifra é superior, o cálculo se fai de outra maneira. Por exemplo, se unha persoa doa 400 euros, se lle aplican a 150 euros o 75%, e ao resto dos cartos se lle aplica outra cifra. E esa outra cifra, esa outra porcentaxe, depende da fidelidade do doador. Se ese doador nos 2 anos anteriores dou cifras que son iguales ou van subindo, pois se lle aplica, se non me falla a memoria, o 35% a ese resto, a esos outros 250 euros. Por tanto, unha persoa que é fiel e que estuvo doando 400 euros vai recuperar 200 euros. No tocante a empresas, se deduce, non hai ese umbral de 150 euros, deduce o 35% no imposto de sociedades, recupera o 35% no imposto de sociedades, pero se tamén unha entidade fiel nesas doazos, pois unha empresa fiel neses dozos recuperará o 40% no imposto de sociedades.
Bon, e aí traio aquí, agora que me acabo de acordar, eu teño unha amiga que é colaboradora de Fragas do Mandeo e que di que xa a 1 de xaneiro que xa enviades a declaración do IRPF para cada persoa colaboradora e que ademais sempre poñedes todas as contas do que facedes, bueno, que de transparencia que vos dá un 10, vamos. Sí. Bueno, ser unha fundación, nos collemos ser fundación aparte de por estes incentivos fiscais aos que tiñamos dereito dende o primeiro día, tamén porque ser fundación obriga a unha maior transparencia incluso que unha asociación. É dicir, o traballo de Fragas do Mandeo, aparte de ter un padroado no que están esas 3 entidades que crearon Fragas do Mandeo, por tanto xa temos unhas entidades que nos están vixiando o noso traballo, temos por riba o protectorado da Xunta de Galicia, que é un organismo público que nos exixe presentar todos os anos as contas polo plan contable, e que tes unhas normas que cumplir con total rigurosidade, non? Entre as obrigas das fundacións está que no mes de xaneiro temos que enviarlle os certificados á Axencia Tributaria das dozos que recibimos o ano anterior, e tamén obviamente lle enviamos un certificado ao propio doador. Por que? Nos enviamos estes certificados vía internet á Axencia Tributaria e automáticamente esas cifras, é dicir, o fulanito de tal dou tantos cartos tal día tal e ten dereito a tal porcentaxe de subvención. Eso ya aparece automáticamente no borrador da renda, e despois, cando se empece o prazo aí no mes de abril, máis ou menos, creo que pois xa verá o doador que lle aparece esa deducción que recupera eses cartos. E se non estuvera ben recollido pola Axencia Tributaria, ten o noso certificado que lle enviamos por correo electrónico para verificar que aquilo está correcto. Esa é unha obriga e temos que facer sempre no mes de xaneiro. Moi ben, pois moitas grazas, Fernando. Grazas por estar aquí e que seguiadas cumplindo moitos anos ca Fundación Fragas do Mandeo. Bueno, o mellor sería que non tuvera que existir, que estuvera todo limpo e que non houbera xa exóticas, pero bueno, polo menos xa me entendes. Se algún día se teñen que disolver Fragas do Mandeo porque non é necesario, sería estupendo. Exactamente, eso sería todas fabuloso. as nosas propiedades tenían que ser xestionadas pola Xunta de Galicia ou por outra entidade similar á nosa. Pero bueno, agradecervos as vosas felicitacións e agradecervos a oportunidade de explicar aquí o noso traballo e a todas as persoas que nos estean escoitando pois a súa atención. Moi ben, grazas a ti. Ben, e agora vou rematar dicindo para os socios e as socias de Roxín Roxal que o 7 de febreiro, venres, ás 6, no Salón Azul do Liceo, no Arquivo de Betanzos, celebraremos a Asamblea de Roxín Roxal. E despois, ás 8, temos este acto, Historia e Recuperación do Entroido de Samede. Eso será ás 8 da tarde na sala Xulio Cuns. Esperámosvos a todos e a todas. Moitas grazas.